Monse, perdón, unha vez máis. Bueno, pois imos cos bugalleiros. Alberto e Ángela fixeron unha moi boa actuación, todo moi correcto, moi desplazada, bailaron moi ben como parella. Quizáis o único, por decir algún pero, Ángela leva o brazo dereito un chisquiño tenso demais. Lle pedimos un pouquiño máis de tensión. E tamén sabemos que son unha parella que poden dar un pouquiño máis de dificultade do que están dando aquí en riba. A ver si conseguimos ver esa dificultade máis que lle estamos a pedir. Pero unha actuación moi boa. Monse é moi exixente. O brazo dereito. Por favor, segunda avaliación, vamos a ver. A Truxeiros, Pois Alex e Paula tiveron unha primeira intervención na jota moi ben feita, moi ben bailada, ocuparon moi ben o espacio, se viu tranquilos. E na muñeira foronse os puntos do Caurel. O Caurel é unha zona complicada, xa que ten uns destaques moi vistosos, pero os puntos teñen unha dificultade alta. Son puntos moi cortos, moi rápidos, con uns contratempos, que o problema é que se te perdes non te encontras. Que foi un pouquiño o que lle pasou a Paula, que aí tivo un pequeno deslizo, entre un e outro, un momentiño que estábamos nos aquí, a ver si, ao final, sí. Pero bueno, controlade a dificultade que ás veces se vai un pouquiño das mans, pero moi ben. Bueno, ainda que te perdas polo Caurel, estás ben perdido, que aquelo é unha maravilla, pa perder. E o jet lag. Home, claro, pa perder. Avión, pa aquí, pa lá. Bueno, e ahora quedaba agarrado, non, Monse? No agarrado ben as dúas parellas, quizáis a Turuxeiro se lle notou un pouquiño no agarrado que iban comentando ese fallo que ui, pero bueno, por lo demais o agarrado moi ben, as dúas parellas non teñen problema ningún nos agarrados. Se o diste, Monse, que máis afina, Puntuación. A ver que pasa o vindeiro venres. Pois esta semana imos dar un empate. Outro Que empate, ben, hai que volver outra vez. Hai que volver, hai que coller o avión desde Aves. Son moi boas as dúas. En fin, señoras e señores, Nieves, vamos a ir coa tábola de clasificación. Home, claro que sí. E logo seguimos no velorio. É o propio, veña adiante. Atención, clasificación. Con 5 puntos temos os Maragatos de Candeán, 5 puntos Rebulteiros da Coruña, 5 puntos Xoldras de Teis, 5 puntos Aderezos de Santiago, 5 puntos Par de Cuncas de Matamá, 3 puntos Atruxeiros de Barcelona, 2 puntos Xaxas de Saxamonde, 2 puntos Pastoriciños de Baralla, 2 puntos Falcatrueiros de Pazos, 2 puntos Bugalleiros de Ames, 1 punto Unha Mailo Outro de Beade e 1 punto Pedras do Muiño de Pontareas. ¡Bravísimo! Bueno, vémonos, Nieves, agora sí, vamos co velorio. Pois sí, imos co velorio.